bote color butano, un barreiro 70-70. Este era o mundo dos que iban a Paraíso na, daqui, da Terra de Arcos, da Picota, de Pino do Val, etc. Porque era a sala de festas que había máis próxima. Ah, este espectáculo despedimos o outro día en Palma de Mallorca, xa que estamos en sala de audiovisual. Ahora, no Festival de Cans, sabes onde é Cans? Cans no Porriño, escutaste falar algo? Está a Cannes de Francia, Festival de Cannes, de cine famoso. Está aquí os dedos do Porriño, tamén moi ingeniosos e moi activos. Este é unha aldea que se chama Cannes. Entón, colleron o nome de Festival de Cannes e chamaron Festival de Cannes. Empezaron a proyectar cortometraxes e peliculinhas pequenas en jalpóns, cortellos, porque é unha aldea bastante tamén agrícola, ló. Non hai tantas vacas como aquí, pero é unha aldea pequena. Non teñen cine, non teñen teatro. E convertiron os jalpós, os crotellos tal, en pequenas salas de exhibición. Pantallas, decir, bueno, un pouco mellor estatal, tal, bueno, pero realmente a disposición do público é así bastante de batalla, o sea, está todo o mundo ali amontoado, me regalaron un crotello aquí, pois o rollo é ese. E ese festival se vai agora polo, non sei por que edición, pero ten unha repercusión bestial, cando me sabes agora nos medios, Festival de Cannes no Porriño, que algo chegaramos por aí, que ten repercusión mediática e tal. Entón, que pasa? Que aí van todos os novos creadores, creadores xa consagrados, os que fan curtas, é un festival de curtometraxes, pero tamén hai concertos, tamén hai todo tipo de rollo. Entón, non só ahora, tamén invitan sempre a estrenar unha película. Este ano, estrenase a película de Eroski Paraíso. Porque nós, aparte da obra de teatro, despois para rematar a xira final, dixemos, bueno, por que non facemos a película? Pensade que a obra de teatro xa en sí é o concepto dunha película. E a nosa filla que quere facer unha película sobre aquela sala de festas que un día un Eroski e un mal. Ela estudiou en Barcelona Sida, en 20 e poucos anos, tal, e quere facer unha película daquela historia, de principio que ela non conocía, vale? Entón, toda a obra de teatro é como se fora a grabación dunha película, dun documental, máis ben. Entón, nos, ao final, quisemos facer a película de verdade. Gravámola con Jorge Coiro, un director gallego de certo prestixio, así. E, por tanto, agora está con unha serie que se chama Hierro, que veredes a aparecer para Canal Plus, para Movistar, creo. Bueno, é o director así dos Cañas Galicia de máis prestixo, vale? Jorge Coiro.